Boas noites, comezamos o repaso a actualidade que nos deixa este 15 de novembro na Boa Vila. Dende a oposición piden sentidiño o goberno local a hora de realizar o seu plan de compostaxe no Concello. Dende o PSOE din que hai moitas dúbidas sobre a mesa en relación a este plan e pola súa banda, dende o PP, din que os composteiros non contan co permiso de residuos e polo tanto non compren a lexislación. O plan de compostaxe no Concello de Pontevedra está levantando máis dunha crítica dende as filas socialistas e populares. Dende o PSOE consideran que este plan pode chegar a ser un auténtico pesadelo pro Concello, xa que non están mantendo a comunicación necesaria cos veciños e, ademais, hai moitos flecos soltos, como, por exemplo, un plan de viabilidade, quen se vai a dedicar a esta materia, previsión de canto se vai a compostar neste ano no vindeiro e que se vai a facer co compostado. Nós estamos a favor da compostaxe, estamos a favor da reciclaxe, da reutilización, da reducción, estamos a favor de todos esos elementos que deben conformar unha nova xestión de residuos sólidos, pero estamos a favor de que se faga con sentidiño, marcando os plazos, tendo unha folla de ruta, escoitando os veciños e, sobre todo, despexando moitas incógnitas que existen sobre este asunto que nós vimos reclamando que se nos aclaren, que se nos contesten e das cuales a día de hoxe seguimos sin ter contestación. Dende o PP, pola súa banda, tamén critican a metodoloxía que o goberno local está utilizando para realizar e levar a cabo este plan de compostaxe. Por esta razón, dende o PP van a solicitar que se poña o contador a cero e se realice unha boa planificación tanto en Monteporreiro como en Campolongo, que se cancele o aluguer dos terreos na Canicouba, que se cumpra coa lei, xa que, segundo o PP, os composteiros deberían contar cun permiso de residuos e xa por último piden máis diálogo cos veciños. Entonces, lo que nosotros dijimos entonces, lo seguimos diciendo ahora. El Partido Popular lo que pide es que antes de tomar una iniciativa que haya consenso y diálogo con los vecinos. Pero esto no está ocurriendo. En Monteporreiro, por ejemplo, piden dicen que solo tienen un barrendero para atender a todo el barrio. Por lo tanto, piden más barrenderos, aceras, más iluminación. ¿Qué haría un alcalde que escucha a los vecinos? Pues poner más barrenderos, arreglar las aceras, poner más iluminación. ¿Qué hace Fernández Lores? Poner composteros. En el rural, los vecinos que piden, sobre todo, alcantarillado. Bueno, pues un alcalde que escucha a los vecinos, pues pondría alcantarillado. ¿Qué hace Fernández Lores? Pues poner lombos. Esto es lo que está pasando. PSOE e PP solicitarán e realizarán no vindeiro pleno do 15 de decembro numerosas preguntas en relación á compostaxe no Concello de Pontevedra. Ante estas denuncias, dende o Concello de Pontevedra falou César Mosquera. O concelleiro do goberno local dixo que ningún composteiro é ilegal. O permiso ao que facían referencia dende o PP soamente é necesario para aqueles espazos que produzan 50 toneladas de lixo diarias. E os composteiros producen esta cantidade ao ano, co cal non se lles concede ningún permiso porque non é necesario. Ante as denuncias e críticas da oposición en relación ao plan de compostaxe, César Mosquera dixo esta mañá en primeiro termo que ningún composteiro é ilegal, tal e como tentou transmitir o PP. Mosquera dixo que na actualidade soamente os espazos que produzan máis de 50 toneladas ao día precisan este permiso, e un composteiro produce esta cantidade pero ao ano. Todo o que necesita autorización fixa unha lei. E a lei fixa que os que teña que ver cos residuos, o tratamento, necesita esa autorización a partir de 50 toneladas diarias. Cousa que non composteiro comunitario consíguense no ano con 8. O sea, nos que funcionan moi ben, consíguense no ano. Esa é a normativa que existe. Ademais, colocar composteiros individuais, non? Como fai Sogama, como facemos a Diputación, e fixemos o Concello, e demais, ou colocar contedores na vía pública, colocar de calquer tipo de residuos, etc., non necesita autorización.
En relación aos prazos deste plan de compostaxe no Concello de Pontevedra, Mosquera sí que recoñeceu que vai máis lento do previsto, pero que isto se debe única e exclusivamente a un tema económico. Vamos a ver, xa o fixemos, creo que xa o dixemos, que o ritmo iba a ser máis lento, creo que o dixen públicamente, hai que ir axustando certas cousas, porque, bueno, é un plan absolutamente novidoso, que recolle cousas de moitos sitios, basicamente de Austria, insisto, pero hai que axustalo aquí. E o axuste, basicamente, que en Austria costa 300 ou 400 euros ao ano por cada vivenda, e aquí non queremos que chegue nin a terceira parte, nin a cuarta parte. Ese é o axuste fundamental. César Mosquera sinalou que na provincia detectouse un incremento do 2% en xeración de residuos como consecuencia do aumento da actividade económica, mentres que no municipio de Pontevedra esta subida é do 0,2%. O concelleiro dixo que na Boavila as 9 illas de compostaxe instaladas están a tratar unhas 300 toneladas ao ano. O concelleiro de Obras en Pontevedra cualificou a remodelación do Ponte do Burgo como a obra máis importante do concello neste mandato. Será un espazo que contará cun investimento de 2,5 millóns de euros. O aumento do orzamento débese ao moderno sistema de alumeado co que contará esta histórica ponte da cidade. A remodelación da Ponte do Burgo ascende aos 2,5 millóns de euros. Tal e como dixo esta mañá o concelleiro de Obras, trátase do proxecto máis importante deste mandato. Este plan, para gañar un novo espazo de referencia na cidade, pasa por peonalizar a ponte e resaltar o seu valor monumental. A Ponte do Burgo é a obra máis importante deste mandato e probablemente de outros mandatos entre as que se van a abordar en Pontevedra, pola responsabilidade histórica que supón traballar no que é a cerna da cidade, a orixe da cidade de Pontevedra e a conexión entre os dous lados do río. Polo tanto, tratámola de acordo co modelo Pontevedra, no que se refire a calidade construtiva, calidade de vida, preferencia peonil e recuperación e posta en valor do noso patrimonio e da nosa historia. E intentamos convertela nun monumento que se poida disfrutar visualmente, pero tamén que se poida disfrutar de xeito cotián estando en Ribadero. O aumento do orzamento para esta remodelación está centrado no moderno sistema de alumeado, que contará con 3 iluminacións distintas. Temos, en primeiro lugar, esa iluminación superficial, esos puntos azuis que vedes aí, eses recollen a idea de como dos LEDs que marcan o Camiño de Santiago polo centro histórico, que tamén a recolle, por exemplo, no resto do que está trazando o Camiño en Pontevedra, pero aí ponse unha cantidade grande de LEDs desordeados. E o alumeado, para que as persoas, os peóns, saibamos por onde andamos, era o que vos decía que é especial da varanda, vai empotrado ao pé da varanda, a unha altura moi baixiña, vale? Para que ilumine o taboleiro da ponte. E aínda nos queda un elemento máis da iluminación, que é alumear os arcos exteriores, os interiores, os taxamares exteriores e interiores, e máis os arcos. Que iso vaise facer con focos de luz postos a pé dos arcos. A actuación contará con 3 ámbitos, a ponte e as 2 cabeceiras. Na parte norte desta Ponte do Burgo gañase unha nova praza para a cidade. Un proxecto que estará financiado polos fondos FEDER. Dos 2,5 millóns de euros, 1.700.000 irán destinados á reforma e 860.000 ao novidoso alumeado. Dende o Goberno xa adiantaron que avanzarán con fondos propios municipais os procesos de contratación de tal xeito que en canto cheguen as axudas xa se poda adxudicar a este proxecto, que, por certo, contará cun prazo de execución de 12 meses. Continúan as tarefas na procura de Francisco Rodiño, veciño de 82 anos de Poio que desapareceu na tarde do domingo. Dende hoxe soamente están traballando nesta búsqueda dende Protección Civil e veciños da zona. A Garda Civil, os cans da Unidade Canina Especializada e os drons xa forman parte dende esta xornada do operativo de búsqueda. A procura está centrada agora dende Campañó ata a parroquia de San Xoán de Poio, onde reside o desaparecido. As persoas que teñan calquera información poden poñerse en contacto cos números de emerxencias 112 e 062.
O Pazo da Cultura acollerá o 23 de novembro unha nova edición do debut, a pasarela de moda, onde coñeceremos as últimas tendencias da man de 70 estudantes e titulados da Escola de Deseño Textil e Moda de Galicia. O programa de actividades desenvolverase do 20 ao 23 e contará con workshops, conferencias e xornadas técnicas. Entonces, debut desde o primeiro momento foi esa visión de intentar que os estudiantes que estaban a formarse en moda nesta cidade e nesta escola tiveran unha plataforma de visibilidade, é dicir, que lle servira para mostrar o que estaban facendo, aberto a toda a comunidade, a sociedade, a comunidade universitaria e o ámbito empresarial. E, ademais diso, tamén que lle servira tamén como esa ponte primeira que lle ofrece a titulación entre o que a vida académica e a vida real, verdade? A vida do mundo laboral. Que temos moitos vimbios co que facer cousas grandes e debut, sen dúbida, é unha mostra desa realidade creativa da cidade. Pero, como digo, non solamente por facer, ou como comentaba o vicerreitor, por facermos un desfile ou por facernos unha mostra da capacidade profesional do alumnado, do profesorado e demais, senón porque permite referenciarnos no mundo e reivindicarnos como unha cidade alternativa. 15 alumnos presentarán os seus proxectos de fin de estudos nun desfile que se complementará o 23 coa presentación dunha serie de traballos realizados por máis de 50 alumnos de primeiro, segundo e terceiro. Os gañadores verán recompensado o seu esforzo cun primeiro premio de 2.500 euros e un segundo de 1.500, cedidos ambos pola empresa Jesús Peiró, que se dedica a traxes de noiva e que todos os anos conta con estudantes procedentes de Pontevedra. O desfile será no Pazo da Cultura ás 8 da tarde. Para asistir, dende a sede do máster repártense invitacións co fin de ocupar as máis de 1.500 cadeiras que se instalarán no recinto feiral. A subdelegada do Goberno en Pontevedra deu a coñecer esta mañá o fallo do xurado do primeiro concurso escolar contra a violencia de xénero. O premio foi para Alba Buceta Soto, alumna do Instituto Valladares de Vigo. O xurado estivo reunido esta mañá na subdelegación de Pontevedra. O obxectivo deste concurso, organizado pola subdelegación, é fomentar a creación literaria e artística e impulsar a creatividade e a imaginación, ademais de incrementar a concienciación e sensibilidade dos escolares ante esta lacra social. A entrega dos galardóns terá lugar o venres 24 de novembro na sede da Fundación Pontevedra. Imos abordar outras noticias, pero de xeito máis breve. O Premio do Público Culturgal 2017 recaerá este ano nos proxectos Portal das Palabras, Fiot Carballo ou Playdoc. Foron as 3 candidaturas escollidas polas asociacións que forman parte de Culturgal e agora o público pode votalas a través das redes sociais. O público poderá votar ata o luns 27 de novembro. Na anterior edición o gañador foi o Festival Agrogay de Ulloa. A concelleira Carme Fouces asiste esta semana á Feira Internacional do Libro Infantil e Xuvenil de Cidade de México, unha viaxe que está a aproveitar para manter reunións de traballo co Centro Cultural de España en México. O obxectivo é crear un programa de actividades conxunto para o Salón Internacional do Libro de Pontevedra do vindeiro ano. Tamén establecer futuras relacións entre escolas de Pontevedra e do país mexicano. O plan para renovar a estación de autobuses de Pontevedra contempla tamén a reforma da fachada e a cuberta. A actuación conta cun orzamento duns 4 millóns de euros. O proxecto ten 2 fases. Por un lado, a mellora da intermodalidade entre a estación de autobuses e a de trens e a segunda, a rehabilitación da de autobuses co obxectivo de dar cobertura ás necesidades actuais. Con estas noticias chegamos ao remate deste informativo. Deixámolos coa información meteorolóxica e recordamos que esta noite ás 10:30 emitirase un novo programa de contrastes con noso compañeiro Eugenio Giraldez. Eu despídome ata mañá. Que pasen boa noite.